Artista, gandeiro, sindicalista e gran amante da terra, Randolfe Vilariño vén de abrir en Ourense unha nova exposición de pintura. Esta escolma da súa obra está na Galería de Arte do escultor Toni Ferrer, fronte ao auditorio da cidade, e ven a ser un resumo de 15 anos de creación dende o rural de Carballedo, onde hoxe, nun dos seus lugares de traballo, nos falou desta mostra e da súa traxectoria. Creo que son 17 cuadros, hai 2 ou 4 de formato pequeno, o resto son de gran formato ou medio, o sea, cando digo gran formato, pois, dimensións superiores a 1 metro, metro e algo por un dos lados. É unha galería privada, este chaval é escultor, abriu unha galería, traballa con buciños, con Manolo, un escultor daqui de buciños. Non é a primeira vez que Randolfe expón en Ourense, ten participado nalgunha colectiva e unha propia impulsada pola Xunta en mellores tempos para o arte. Esta exposición é, vamos a ver, é unha especie de catalogación así de diversas etapas, pero bueno, teño un nexo de unión, que é o color, a figuración expresionista. A temática é variada, pero basicamente son desnudos femininos. Algúns máis próximos, digamos, a unha figuración máis nova figuración, un realismo así, pero outros moi expresionistas, por exemplo, a da carátula esa. Hai algún paisaxe, ou pseudo-paisaxe. E as técnicas? Técnica, basicamente, mixta, o sea, a base acrílica, pero normalmente os acrílicos compros, pero a maioría fago o seu. O sea, eu compro látex, e logo os pigmentos, e logo voulles dando diversas gradacións de transparencias, incluso a veces fago capas, un fondo transparente de látex, logo dou os pigmentos encima incluso en seco a veces, e logo outra capa de látex, logo raspos, bueno, un proceso mixto. É un artista ao que lle gusta experimentar, sobre todo coas técnicas e materiais. Eu creo que o lienzo e os pigmentos, eso non está esgotado nin para nada, vaya, desde Altamira hasta os hiperrealistas, sempre hai que experimentar. Gústame o color por sí, non? O sea, as gamas que podes conseguir, é moito máis arbitrario, é moito máis creativo, a mellor facelos ca comprados. Os comprados sempre che van dar a mesma paleta, a mesma gama, incluso mezclándoos a veces pero usados así, mezclados con area, con restos de, por exemplo, uso bastante, voy un dos torneros estos que traballan con bronces, virutas metálicas, tal, tamén dan uns efectos interesantes, porque van oxidando e van cambiando co tempo. Un cuadro doxe, ao mellor mañá ten outra tonalidade, dependendo do grau de humedade que haxa no ambiente, unha cousa curiosa. Pese a que figura como autodidacta nalgunha reseña, Randolfe Vilariño estudou modelado e debuxo clásico nunha escola de artes. Posteriormente especializouse en esmalte sobre metal, unha técnica que foi deixando de lado porque non permite as liberdades da pintura. Empezou a expor alá polo ano 1982 e considerase fiel na súa traxectoria, sobre todo no que se refire á temática. Depois sí que técnicamente vas cambiando, pero a veces volves, son bucles, vas cerrando un círculo, depois volves a empezar, volves a cerrar outro, como a vida. Xa vas dando voltas para chegar a nada, para chegar ao orixe. O bo humor caracteriza ao artista que, contra o que se pode pensar, non atopa inspiración directamente nun contorno cotiá próximo á vida tranquila do rural ou o bucólico. A verdade é que non, para nada, porque non fago pintura costumista, nin cosas. A inspiración, decía Picasso que te debe pillar sempre traballando, non é o meu caso, que non me pilla a veces, pero sí sobre a marcha che veñen ideas, a veces son moi eclécticos, o sea, vexo unha cousa de outra e digo, bueno, isto tamén se podía facer desta outra maneira, mira, isto sobre aquilo para o meu gusto ou falta o outro. Cada un é un mundo. O sea, pruébate as que das
xuntar 100 personas e darlles unha temática e uns materiales, non che vai salir nada, o normal é que non salga nada parecido, a menos que haxa un copión. Ten exposto algún esmalte en Francia e protagonizado varias mostras nalgunha capital española e por toda Galicia. Agora está en Ourense, onde facilita un escaparate das súas figuras cálidas, da cor e das vanguardas. Non lle falta a boa crítica e ten unha opinión clara cando se lle pregunta sobre a saúde da arte neste contexto de crise xeralizada. Xa non é só pola crise, aparte é por nós, por os que pintamos, esculpimos, está prostituído totalmente. Isto é un arte, neste momento valora o efímero, o sea, usar e tirar. O sea, non porse de moda, marketing. Por exemplo, alguén me dixo fai pouco, dice, queres expoñer en Nova York? E dice, bueno, dice, tes 8 millóns de pesetas. Despois, a nivel da crise, sí, evidentemente, eso é normal, o sea, eu entendo perfectamente. Se eu teño uns recursos xustos e limitados, teño unhas prioridades. Primeiro terei que alimentar a familia, manter a casa, manter o coche, eso é normal. O arte sempre é unha cousa, para a maioría da población, pois é superflua. Pero non desmotiva isto a un artista? Non, porque normalmente eu creo que traballamos para nós. O mellor momento dun cadro é, durante a súa creación, poñerlle prezo de mercado a unha obra non é doado, pero quen o valora realmente é o propio creador. Eso dá o mercado, imagino que é o mercado que fixe. Aunque eu tiña un amigo que con 18 anos, cando me fixéramos unha exposición, e el puxo os cuadros del todos, aquelas eran pesetas, a 1 millón de pelas. E eran dibuixos, así a tinta china e tal, 1 millón de pelas, Dicía, menos de eso non o vendo. Non, pero bueno, pode poñer o valor, é evidente. Dicía un profe meu que se non o valoras ti, non che vai valorar nadie. Temos que empezar ti por asumir que o teu traballo vale, senón nadie che vai valorar, eso é evidente. O bonito da arte é non necesitar vendelo. Iso é porque faz o que queres. O sea, non está supeditado a dicir, por que non faz? Por exemplo, pásame moito cos retratos. Ven alguén e dice, farme un retrato. E digo yo, pero non che vai gustar. E dice, como sabes? Porque fagoche un retrato como te vexo eu, e ti queres un retrato como te ves tú. Entonces nunca che vai gustar. O inverno chega e a pintura Randolfe dedícalle as noites que son máis longas e no verán as horas da sesta e a súa luz son o mellor momento para o artista. Pero bueno, vai por ramalazos tamén, hai épocas que colles e faz incluso unha exposición inteira un par de meses, pois botar 2 ou 3 meses de suerte. Quen era o pintor este italiano, Carrà, que chegou a pintar un cuadro ano. Non eran moi complexos, pero bueno, a veces non é cuestión de cantidade. Pese a que esta da pintura é tan só unha entre todas as artes e aficións que lle interesan, o que está claro é o lugar que ocupa na vida deste pintor e home polifacético onde os haxa. O arte debía estar máis potenciado para o equilibrio psicolóxico da xente, pero non só a pintura. Eu creo que calquera actividade artística creativa regulache moi ben a cabeza. É unha forma de escape, é unha forma de sacar o que levas dentro, de canalizalo por un lado nada ofensivo a nadie, salvo os que se sintan ofendidos por calquer burrada, que os hai, pero debía ser como terapia, quizá. De feito, eu tiño visto usado, o sea, cando facía o esmalte sobre metal, había moita xente maior que quería aprender, porque como é unha labor de chinos, porque a verdade, pois estaban aquelas horas naquele ambiente, distendíanse, sacaban todo o que levaban dentro, é moi útil.